A vendima en Pazo Baión botou a andar esta mesma mañá. Este ano a cantidade de uva é menor que o ano pasado, aínda que daquela a colleita fora moi abundante. Desta volta calcúlase unha reducción do 10% por mor da climatoloxía. O tema da climatoloxía durante a floración e tamén houve algún problemilla de humedade na primavera, pero bueno, foi algo bastante localizado. Hai unha boa cantidade. Boa cantidade e excelente calidade. Dende a adega falan dunha uva perfecta, moi equilibrada e dun aroma intenso. O que a calidade da uva está en perfecto estado, sobre todo estado sanitario, non hai ningún tipo de problema. En canto á maduración, pois temos un moi bo equilibrio en canto a grado alcohólico e acidez e sobre todo a madurez aromática. A uva está moi aromática e a pel tamén. Durante as vindeiras 3 semanas, un equipo de 40 persoas terá que facerlle fronte a estas 20 hectáreas de viñedos. Algúns estreáronse hoxe na vendima, aínda que moitos xa contan nas súas costas cunha dilatada experiencia. Contanos que é unha labor dura, pero que merece a pena. A experiencia é boa, sempre que vayas dando pouco a pouco, un traballo fácil, pero hai que ter ollo, non botar todo para diante e ir escollendo. A ver, ao final do día, case os primeiros días, despois unha vez que te acostumbras xa, chega un punto que xa, como outro traballo calquera. Bueno, bien, a ver, los primeros días mejor, después ya vas un poco más cansado, pero bueno, está bien. A terceira vez, os outros 2 anos anteriores, vendime para casa, é a primeira vez que vendime para unha bodega. No, duro, home, se estás 8 horas ou moitas horas seguidas sin parar, pois, sí, pois levas a mí. 10 destes 40 vendimadores forman parte dun programa de reinserción de drogodependentes impulsado por Pazo Baión dende hai 10 anos. Persoas que no pasado tiveron problemas de drogas, de feito, un dos requisitos é que activamente non sexan consumidores, pois veñen aquí e axúdanos coas diferentes tarefas. Na época de vendima, evidentemente, cando máis contratamos. En Condes de Albarei, entre tanto, a vendima vai comezar o vindeiro sábado. Ali os traballos prolongaránse durante uns 10 días.